Bueno, pois, con toda a miña familia paterna era mariñeira. Entón, meu pai sí que se dedicaba, anduvo ao mar toda a vida hasta que entrou en Astano no ano 60. El, iba a Zamboriña. Sei que anduvo en barcos de Zamboriña e que había de feito, aínda despois de entrar en Astano, pois sí que levaba a Zamboriña para casa e os camiños estaban estercados de cunchas por ali. E que, cando iban a Zamboriña acollían, a cocían, e miña avoa, que a súa nai, que vendía na plaza, pois sí que a levaban cocida e a vendían cocida en Ferrol. Había días que se pescaba e días que non se pescaba. E a vida era dura e aparecía esa posibilidade aí diante do asteleiro eu xa nacera e decidiu cambiar. A reconversión a viveu, foi dura para todo o mundo, moi dura. Eu mesma estaba xa casada daquela e o meu marido traballaba ali tamén, foi moi duro, durísima. Éramos dúas persoas na casa, quero dicir, dúas persoas que traballaban no asteleiro, meu pai e o meu marido, e aquilo foi duro. Meu pai volveu, o meu marido en principio non, porque foi aos fondos de promoción de emprego e xa botou varios anos nos fondos, estando aí, despois faleceu por un accidente. Pero, ahora mesmo hai ese traballo, pero non creo que non é a carga de traballo que había e, sobre todo, para a comarca, a vinculación con negocios. E isto matou a comarca totalmente.